Bos días a todos. Comezamos o pleno ordinario de 25 de outono de 2016 cos seguintes puntos no orden do día. Primeiro punto. Sí. A aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o 27 de setembro de 2016. Hai unanimidade. Segundo punto. Señor Presidente, unha cuestión de orde. Eu volvo a reiterar a ubicación física do Grupo Nacionalista non se corresponde ca realidade desta institución. É verdad que se esta presidencia non unifica o grupo de goberno todos no mesmo banco e este diputado ten que pasar para adiante, pois tampouco ten inconveniente en ocupar, por exemplo, o sitio do señor Sotuela e o grupo de goberno ocupe todo a bancada de atrás para que estén unidos e non haxa problema ningún. Pido e reitero que reubiquen físicamente os grupos desta Diputación en función da representación política que teñen. Si pode ser. Nada máis, moitas gracias. Segundo punto. Comisión de Cultura, Patrimonio Histórico. Perdone un momento, señor presidente. Unha cuestión de orden tamén antes de entrar no debate do punto 2 e seguintes. Este grupo rexistrou en tempo e forma o 19 de outubro unha moción para o seu sometemento a debate sobre a construción de determinados centros de maiores en varios concellos da nosa provincia. Con un feito sin precedentes, polo menos dende que aquí lles fala é deputada, esta moción reconvirtouse nun rogo, evitando por parte da presidencia a súa posibilidade de debate, mostrando desta maneira un comportamento tan radicalmente contrario como o que se sometera a debate no ano 2010, en donde se aprobara a encomenda de xestión en idénticos términos, simplemente había diferencia de outros lugares. Nesta primeira cuestión de orden, si lle pido que rectifique e que permita o sometemento a debate da sesión plenaria do día de hoxe a proposta que o noso grupo rexistrou. De non ser así, este grupo tamén lle anuncia que convocará un pleno extraordinario con os asuntos que agora se van a debatir ou que pretende debatir nun pleno extraordinario no que este grupo renunciará ao cobro das correspondentes dietas, en donde se someterá a debate esa proposta que este grupo rexistrou en tempo e forma e ao mesmo tempo tamén lle anunciamos que non participaremos en ningún debate de ningún dos asuntos que vai na orden do día. Creo que comete vostede un atropello que non tiña precedentes nesta institución e este grupo tamén lle anuncia que non llo vai a permitir. Ben, como sabe, as mocións podense clasificar de diferente maneira e non ten que ver a encomenda que se levou a cabo no 2010 con esta, nin cantidade, nin por suposto, isto non deixa de ser un rogo e así como tal se calificou. Entón, confírmolle que vamos a renunciar a participar no debate en ningún dos puntos da orden do día, pois poñerémolo no pleno extraordinario que este grupo presentará no mesmo día de hoxe e opoñerémonos en sinal de protesta a todas as súas propostas. Ben, están no seu dereito. Señor Presidente, para comunicarlle que se iso é certo e a presidencia non rectifica e as mocións presentadas polos grupos non se van a debatir, este diputado, lamentando moito, sentindo moito, e porque leva un ano sufrindo tamén o filibusterismo ou o trilerismo do grupo de goberno con respecto ás mocións aprobadas aquí e non cumplidas, con respecto á votación de urgencia de mocións que se aproba a urgencia e usted non deixa debatir, eu creo que despois de moitos anos aquí, con unha persoa, ademais, a frente da presidencia, na que lle dixemos, falamos e criticamos todo o que facía. Nunca, nin estando na oposición, nin estando no goberno, pasou isto. Eu creo que ten que, dunha vez, ou cumprir tamén o que prometeu, de iniciar unha comisión de seguimento para cambiar o regulamento, ou así non podemos seguir. Sendo usted
é quen decide, conculcando a legislación vixente actual de réxime local, interpretando o regulamento como lle parece e como lle dá a gana, co único fin de que non haxa debates nin se tomen decisións que a ustedes non lle gustan. Aquí debates, en principio, parece ser o que usted quere que se debata. E cada uns con maior acierto ou menos acierto desde este grupo e dos outros creo que temos dereito a que as mocións se debatan. Cando unha moción se presente por urgencia e se vota urgencia, tense que debatir. E que isto non ten precedentes, eu creo que nesta institución, e mire que chamamos de todo ao anterior presidente do Partido Popular, e nunca, e con maiorías absolutas, se atreveu a facer iso que está facendo usted. Eu creo que debe de rectificar, deixar debatir a moción como moción, porque además hai antecedentes desa moción que xa se debatiu aquí. Non sei por que fai uns meses se pode debatir e agora non. A donde nos quere levar con esta situación? Seguir ninguneando a oposición? Hombre, señor presidente, eu creo que xa está ben. Cumpla a legislación, cumpla as mocións que aprobemos aquí, si pode ser en tempo e plazo, se hai algún problema, comuníquenolo, pero eu creo que queda outro remedio que sumarme, e vou dicir que vou tamén, se eles o fan, a votar en contra de todas as proposicións que se presentan hoxe aquí, co fin de que se debatan e que un grupo político, ou que unha vez máis se lle cercenan os dereitos ao debate e a presentar mocións e escritos, o poda facer en igualdade de condicións co grupo de goberno, que, por certo, está en minoría. E a min, como xa isto é reiterado, levamos menos dun ano, e eu podo dicir que debo de ter aquí, e vou explicar na moción presentada por o Partido Popular, a cantidad de incumplimentos e de largas que se están dando as mocións e as propostas e os acordos deste diputado no escrito, eu creo que non me queda outro remedio que, neste caso, repito, con moito dolor, pensando, ademais, que son un grupo que representa o Partido Socialista, transparencia, dereitos das persoas, dereitos dos individuos, o sea, algo que ustedes nun ano levan conculcado e pesoteado. E o problema é que, además, foi como eu voto. Nada máis e moitas gracias. Ben, eu creo que o de calificar a moción como rogo é un tema de competencia e iso creo que tamén pode explicar o señor secretario, no caso de que teña algún inconveniente. En torno á calificación. Bueno, tanto por Secretaría Xeral como polo Servicio de Contratación emitíronse sendos informes en relación con esta moción. Efectivamente, a calificación dunha moción, o concepto de moción é aquela proposta que se leva ao pleno, verdad? En orden a ter un pronunciamiento. O noso regulamento orgánico clasifica as mocións en 3 tipos, verdad? Acordos de competencia do pleno, acordos que pretenden a instrucción dun procedimento para elevalo ao pleno, é dicir, unha proposta de resolución, e acordos de carácter político, ideolóxico, etc. En consecuencia, cando unha proposta ou moción conleva a petición, perdón, o proxecto de resolución implica unha competencia ou fai referencia a competencias do presidente ou da Xunta de Goberno, pode calificarse como rogo, é dicir, que se debate, pero non se vota. É dicir, os rogos efectivamente poden someterse a deliberación e deben someterse a deliberación e debate. Se a competencia do pleno, lóxicamente, debe de calificarse de moción. Aquí existe un informe de contratación e fomento no que se manifesta que a competencia é do presidente ou da Xunta de Goberno polo acto que se pretende. E, en consecuencia, os informes avalaban a posible calificación desa moción como rogo. Ben, pasamos ao segundo punto. Segundo punto, como digo, Comisión de Cultura, Patrimonio Histórico, Artístico e Artesanía e Deseño, proposta de aprobación se procede da adxudicación do Premio Otero Pedrallo 2015. Non sei se hai unanimidade. Queren debate?
Non, xa lle dixen que íbamos a renunciar ao debate, pero vamos a votar en contra a todos os puntos do orden do día. Debate. Dos votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Non queda aprobado o punto. Terceiro punto. Comisión de Innovación, Participación Cidadá, Mocidade e Deportes. 3. Proposta de aprobación se procede de concesión de subvención directa de carácter excepcional a favor do Club Callap de Foz para o proxecto Construción de Hangar Piraguas ano 2016. Queren debate? Dos votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Non se aproba o punto. Cuarto punto. Asunto menor 4, pasamos a propostas e mocións. Proposta do Goberno Provincial para impulso da modernización e mellora dos servizos ferroviarios na provincia de Lugo. 6 minutos o voceiro do Goberno. Bo días a todos e a todas. Grazas, presidente. Esta, sin duda, é unha proposta que pretende a unanimidade de todas as forzas políticas presentes. Polo tanto, evidentemente, solicitamos do Grupo Popular que se exprese ao respecto do que hoxe trae o Goberno a este pleno. Constatamos, evidentemente, circunstancias nas que todos deberíamos estar de acordo e unha delas, como non cabe ser, é que Lugo é a única provincia galega que quedou fora das grandes proxectos de comunicación ferroviaria. Tamén que a dinamización socioeconómica da provincia non é posible sen realidades que permitan a reducción dos tempos de circulación ferroviaria entre a orixe e a destino das mercadorías e das persoas, e como non, e supoño que en isto sí tamén estaremos todos de acordo, os aquí presentes, que ningún dos grupos políticos aquí presentes renunciamos á construción dunha estación intermodal na capital da provincia, nin tampouco á chegada da AVE e Lugo, do AVE a Lugo. E máis, facemos nosas tamén, e seguiremos facendo nosas, as reivindicacións da plataforma Lugo non perdas o tren faiga ao respecto de a reivindicación para que o AVE chegue á nosa cidade, a capital da provincia. Unha vez sabido estas premisas, evidentemente, os grupos políticos temos que posicionarnos no contexto actual nos que nos estamos a relacionar neste momento, na situación económica na que vivimos e témonos que preguntar que necesita Lugo nestas circunstancias. Evidentemente, mellorar os servizos ferroviarios, tamén acceder a alta velocidade nas mellores condicións posibles e no menor tempo posible, e aí xurde unha pregunta: como podemos conseguir estas e de que maneira podemos conseguir estes obxectivos. Tendo en conta que tanto a Diputación de Lugo como o Concello de Lugo, como o Concello de Sarria e o de Monforte formamos parte do eixo atlántico da ente transfronteirizo de cooperación Galicia Norte de Portugal, xurde logo esa oportunidade de que este ente que leva dende o ano 92 unha solvencia acreditada á hora de escenificar e redactar proxectos técnicos poidera dar a súa opinión e formalizar un informe ao respecto das situacións na que se encontraba Lugo no eido ferroviario. E, agardando, podíamos facer, de alguna maneira, podíamos seguir esperando que o AVE chegue a Lugo, como digo, ou podíamos, de alguna maneira, facer noso neste instante aquel dito do modelo suizo que dice que non circular tan rápido como a técnica o permita, pero sí como comercialmente sexa necesario. Como digo, unha vez que tomamos esta decisión, se tomou esta decisión dos membros da provincia de Lugo no eixo atlántico, pertenecentes ao eixo atlántico, vemos tamén que hai uns actos antecedentes que nos evidencian, como dicía ao principio da intervención, que Lugo sempre quedou con retraso, sempre quedou afastada dos grandes proxectos de comunicación ferroviaria. Os trazados das liñas de ferrocarril en Galicia chegaron xa 25 anos máis tarde que o resto do Estado e que a primeira liña que se inaugurou no Estado e, evidentemente, víronse condicionados dende sempre por a dificultosa orografía que non posibilitaba aos ferrocarrís alcanzar velocidades como se acontecía noutros territorios. Esta eiva non só se podería superar coa modernización dos actuais trazados,
e así poder alcanzar velocidades comerciais que foran garante da reducción do tempo da viaxe e, consecuentemente, facilitar na nosa provincia o asentamento de nós de comunicación e logísticas empresariais. Que pasou ao longo destes anos? Más ou menos todos podemos ter unhas referencias non históricas, pero sí de reciente información, no cual empezamos a oír que Lugo se plantexaba por primeira vez a construcións de líneas de alta velocidade no Plan de Infraestructuras 2000-2007, na que dicía que todas as capitais de provincia deberían de quedar a menos de 4 horas de Madrid e ningunha poboación de provincia a menos de 6 horas de Barcelona. Tiña que ser un ferrocarril capaz de captar o 30% do tráfico que xerase entre o orixe e o destino. E este plan de infraestructuras desenvolveríase en tres apartados importantes. Unha era a alta velocidade, outra era a actuación sobre as cercanías e outra a mellora da rede convencional. Xurdiu o Plan Galicia no 2003, e este plan xa concebía a alta velocidade Betanzos-Lugo e Monforte-Ponferrada. Misma planificación que seguiu no Plan 2005-2020 de Infraestructura, Transportes e Vivenda e o actualmente en vigor do 2012 ao ano 2024. Pero, como tantas veces ocorre, Lugo afatouse deses criterios de prioridade e non pasou máis aló da avaliación de impacto ambiental do subtramo da vía doble de alta velocidade Ourense-Monforte. Pasou o tempo e pasaron os ministros e o certo é que o Ministerio de Fomento chegou a manifestar no seu momento que esa avaliación de impacto ambiental debía de sufrir unha modificación porque Lugo debería de ter unha línea de alta velocidade de doble vía e que presupostábase en 1.669 millóns de euros naquele momento. Dende aquela, nunca máis volvimos a saber de outros proxectos, de outra continuidade, nin de outras secuencias que implicaran a modernización e a mellora dos servicios ferrocarriles e, sobre todo, des proxectos de AVE a Lugo. A lentitude das obras ferroviarias é patente na variante da Pobra de San Xiao, onde estamos a piques de rematar cos 7,5 kilómetros que aínda están hoxe en día en execución. Podíamos falar da línea Coruña, que xa no ano 2010 se pretendía que Lugo, Coruña e por Betanzos, obviamente, estuvera tamén conectado por alta velocidade, pero, en todo caso, as melloras que se deberían de acometer para que Lugo non perda ese tren de alta velocidade indirectamente pase por mellorar a rede ferroviaria que hoxe mesmo en día temos. Pasa por ese nó Lugo-Ourense que nos permita, de alguma maneira, enlazar ca alta velocidade en Ourense que nos permita chegar a Madrid no mesmo tempo que o fan outras cidades importantes de Galicia como son a Coruña ou como pode ser Vigo. Levámolos adiante, claro que debíamos de tratar de tomar resolucións políticas para que eso aconteza. Este estudio que presenta o Eixo Atlántico baséase fundamentalmente en cinco alternativas para este tramo Lugo-Ourense en relación a alta velocidade. O primeiro sería o estudio da línea alta velocidade de doble vía, tráfico exclusivo para trenes de viaxeiros, con un proxecto de millóns de euros, de 1.470 millóns de euros. Unha segunda variante que sería o tráfico mixto de vía doble entre Ourense e Monforte de Lemos, con un presuposto, un orzamento de 1.230 millóns de euros. Unha terceira línea, que sería a línea de alta velocidade de tráfico mixto en vía única para que pudera ampliarse a vía dobre no futuro de 1.380 millóns de euros e, probablemente, a máis racional, que sería neste momento, como digo, sin renunciar á línea de alta velocidade, ao AVE por línea de alta velocidade a Lugo, que sería a modernización da línea Lugo-Ourense, que permitira que naqueles lugares, naqueles trames, que neste momento se circula a 80-90 km por hora, se alcancen velocidades entre 160 e 220 km por hora. Como digo, é un proxecto que, por unha parte, permitiría enlazar ca alta velocidade nun tempo razonable en Ourense. En segundo lugar, permitiría que o seu orzamento de 650 millóns de euros é perfectamente asumible en diversas fases que se podan acometer desde os presupostos xerais do Estado. Polo tanto, este
sería un momento de definición política de cara a que Lugo, evidentemente, sin renunciar á AVE, teña a capacidade de circular a unha velocidade que nos faiga competitivos non só a cidade de Lugo, senón a provincia, senón os nodos de logística, de comunicación de pasaxeiros e, como non, de mercadorías, sin esquecernos das variantes e modificacións que haxe que facer neses pasos de vía que señan necesarios nas vilas e, sobre todo, na cidade de Monforte. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias. 6 minutos o diputado non escrito. No, simplemente para ratificar o que antes dixen, eu creo, señor presidente, que debe de rectificar e de incluir esa moción do Partido Popular na orden do día. O artículo 131A, sinto desentir do acordo que eu non o vin, o señor secretario ou de intervención de quen corresponda, porque o artículo 131 do regulamento dice claramente: as mocións clasificaránse nos seguintes grupos. Mocións que propoñen a adopción de acordos sobre un tema de competencia do Pleno. Eu creo que máis competencia do Pleno que o que propón aquí o Partido Popular non o hai. De feito, repito, debatiuse fai uns meses e non houve problema ningún. Como é así, e amparándome ou esperando que o Partido Popular si cumpla a súa palabra de presentar a petición dun pleno extraordinario para debatir estes mesmos temas a maior brevedade posible, eu non vou a debatir en ningún dos puntos e vou votar en contra. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o voceiro do BNG. Sí, nós estando de acordo coa proposta que o Goberno trae hoxe aquí e coincidindo tamén na exposición de motivos cando se dice que a provincia de Lugo é un expoñente claro do atraso ferroviario que afectou a Galicia históricamente, aí xa digo, coincidimos plenamente. A única pega que poñemos a esta moción, unha pega solventable, desde logo, é que consideramos que esa proposta é incompleta ou esquecer unha vía de comunicación ferroviaria importante como é a FEBE, non? A liña de FEBE que vertebra a comarca da Mariña e a comunica coa zona de Ferrol, con Asturias, con Cantabria e con Euskadi, non? É unha comarca que parece que está condeada ao esquecemento en materia de comunicacións. Xa veo aquí moitas veces a debate e, desde logo, que nós o seguiremos traendo todas as veces que sexa necesario, non? A situación das infraestructuras na comarca da Mariña e a conexión da comarca da Mariña ben seña por estrada, por autovía ou por ferrocarril co resto do país e co resto do Estado, non? Unha comarca que, dicía eu, que parece condenada ao esquecemento en materia de comunicacións, sobre todo cando vemos que hai que sacar toda esa materia prima, todos esos produtos que salen da Mariña por estradas do século XX, de mediados do século XX, moitas que prácticamente que tenen o mesmo trayecto, a mesma trayectoria que no século XX, sin que se modificaran, non? E a duras penas para conectar con unha autovía A8 que funciona día sí, día non, según unha autovía intermitente, non? Unha autovía que, desde o Goberno do Estado, pois lonxe de buscar solucións ao respecto, a única solución, a idea luminosa que tuveron, pois foi poñer un radar en zona de descenso e agora parece que van a poñer outro radar en zona de subida tamén. Unha forma de recaudar a conta dos cidadáns da provincia de Lugo, pero non para solucionarlles os problemas. É un caso semellante é a situación na que se atopa a liña de FEBE con traxectos e frecuencias que non se adecúan ás necesidades de mobilidade dos veciños e das veciñas das diferentes vilas da Mariña. Témolo debatido aquí, creo que no último pleno xa o debatimos tamén, veo o tema de FEBE, que se usa tamén para o transporte de mercadorías, especialmente para o aluminio, que sae da factoría de Alcoa en San Cibrao con destino a Euskadi, que vimos como no mes de xullo pasado pois se reducían á mitade esas frecuencias por decisión do Ministerio de Fomento. E tamén seguimos vendo, despois de máis de 3 décadas, como ese aluminio que sale da factoría de San Cibrao hai que leválo en camión desde ali á estación de Xove, que está a 4 ou 5 kilómetros, cando a liña de FEBE pasa por dentro dos terreos de Alcoa, pasa por dentro, co sinxelo que sería facer ali unha zona de carga e descarga, e cos cartos que se aforrarían e coa rapidez que se ganaría. Pois desde o Goberno do Estado dan o desprecio por resposta cada vez que facemos este tipo de propostas, non?
Por iso, nós, para completar esta moción, que xa anunciamos que coincidimos con todo o exposto nela, o que pedimos é que se lle engada un quinto punto, que é instar ao Goberno do Estado a que proceda á actualización da rede de ferrocarril de Feve con frecuencias e traxectos adecuados ás necesidades sociais e de mobilidade que permitan convertir este tren nun verdadeiro e moderno medio de comunicación para a comarca da Mariña no relacionado co transporte de persoas e de mercadorías. 6 minutos, Partido Popular. Si, en función do que se acaba de dicir e sin entrar no fondo do asunto, renunciamos ao debate e, lóxicamente, anunciamos o voto negativo. 3 minutos. Bueno, lamentar profundamente que circunstancias que son pois de ben para a provincia, que son de ben para o desenvolvemento socioeconómico da provincia de Lugo, pois se vexan, pois, bueno, de alguna maneira coartadas polo interés político do Partido Popular exclusivamente, de montar, pois, bueno, unhas argucias para non entrar no debate desta moción e das outras, non. Evidentemente, con relación ao que dice os compañeiros do BNG, pois creo que foi no pleno de julio, do mes de xullo, cando se debateu xa aquí unha moción que creo que foi aprobada por unanimidade ao respecto da línea de ferrocarril ao obxecto da emenda de Engádega, que evidentemente non temos ningunha dificultade ni ningún contratempo para que se faiga, se engada como un punto máis na proposta que fai o Goberno neste pleno. É simplemente, bueno, pois que dicir que, diante da pasividade do Goberno do Estado respecto do plan da construción da liña alta velocidade, deberemos dar unha resposta política axeitada aos tempos de hoxe. Outra cousa é que, bueno, por estas razóns que eu, desde logo, non entendo, nin comparto, nin creo que deban de poñerse encima dunha entidade unha institución tan respetable como é a Diputación Provincial, evidentemente, lamentar que o Partido Popular non se sume a esta iniciativa, que o único que pretende é que en 60 minutos as mercadorías e os viaxeiros podan chegar a alta velocidade na cidade de Ourense. Aínda que seña por fases, aínda que seña a curto e medio plazo, aínda que non seña toda de un golpe, pero que se vayan adaptando a vía para que se podan acadar esas velocidades e, evidentemente, cando o AVE esteña Ourense e Madrid en funcionamento, que Lugo poda chegar a ese AVE no menor punto posible. E, evidentemente, como si dicíamos, como si dicía, sin renunciar, que, evidentemente, o AVE debe chegar a Lugo e a estación intermodal debe tela a cidade de Lugo e, sobre todo, que tamén era un momento de reivindicar xa que nos vindeiros orzamentos do Ministerio de Fomento do Goberno de España, evidentemente, teña xa contemplado a estación intermodal na nosa cidade. Nada máis, moitas gracias. 3 minutos o diputado non escrito. Nada máis, señor presidente, reiterarme no dito, anunciar tamén que, non sei se o dixen antes, que renuncio ás dietas deste pleno, non quero que mas abonen, nada máis. Gracias. 3 minutos o BNG. Nada, para ratificar o que dixemos antes, agradecer que se contemplara esa emenda de Engádega e anunciar o voto favorable. Antes de rematar, facer unha reflexión tamén a respecto do Partido Popular e preguntarlles se son conscientes do dano que lle están facendo a moitos colectivos da provincia agora mesmo, concretamente aos que suscribían coa Diputación ou iban suscribir a partir de hoxe, unha vez que se aprobara ese convenio co Club Kayak de Foz. Despois, énchesenos a boca por aí falando de axuda ao deporte, de axuda ao piragüismo. E hai un dato máis. Este convenio remataba hoxe, iniciou no BNG, continuou no Partido Popular e rematou no Partido Socialista Obreiro Español. Eu pensei que iba a haber unanimidade e que ustedes non lle iban facer tanto dano ao deporte e ao piragüismo como lle están facendo agora mesmo. 3 minutos o Partido Popular. Un minuto para rematar o voceiro do Goberno. Probablemente non proceda xa nin utilizar o minuto. Simplemente, agradecer o compromiso e
se amosa do lado do BNG con unha resolución, con unha proposición de goberno, e lamentar, como tamén acaba de dicir o voceiro do BNG, que situacións importantes que son vitais para o desenvolvemento da provincia non teñan a consideración como tales polo grupo provincial do Partido Popular. Moitas gracias e nada máis. Entendo que hai unha emenda, acepta? Sí, sí. Entón pasamos á votación. Votos a favor da moción? Abstencións? Votos en contra? Queda rechazada a emenda. Quinto punto. Moción do Grupo Provincial Socialista relativa a impulsar a restauración e conversión do antigo cartel de San Fernando en Museo da Romanización, Museo Arqueolóxico Galaico Romano. 6 minutos o voceiro do PSOE. Moitas grazas, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Como vostedes saben, hai unha moción presentada polo Grupo Provincial Socialista no tocante ao chamado cuartel de San Fernando, e a min gustaríame comenzar esta primeira intervención facendo un recordatorio pola historia deste edificio, aínda que ben seguro é xa coñecida por todos vostedes. Este cuartel de San Fernando é un edificio histórico e singular que se atopa situado dentro da muralla e foi creado no seu momento como Hospital de Inhábiles por Carlos III, en aquel momento para acoller os mutilados de guerra e para que servira tamén de hospital de inválidos, sendo así un lugar de retiro para os inválidos do exército. Ademais destas funcións, contou con outras ao longo da súa historia e así foi o Hospital de San Fernando, Real Colexio de San Fernando e Cuartel de San Fernando. Durante a etapa democrática, ao desaparecer xa o servizo militar obrigatorio e crearse un exército profesional, deixou de ter uso. En ese momento, o Concello recuperou a súa propiedade para destinalo a un auditorio que foi proxectado logo dun concurso de ideas. Posteriormente, a intervención do ICOMOS, polo impacto visual que causaba sobre a muralla, fixo que esta localización fose reconsiderada para auditorio e destinouse posteriormente a Museo da Romanización de Galicia, para o que se fixo a cesión á Xunta de Galicia por parte do Concello, pero esta administración, despois de varios anos, non asinou o convenio e, polo mesmo, non se fixo cargo do edificio, pero sí convocou outro concurso de ideas para dedicalo a ese fin. Dende hai xa 30 anos, tamén vostedes saberán, e ademais estes días a prensa fíxose bastante eco deste asunto, son obrigatorias na cidade as escavacións arqueolóxicas dentro do recinto amurallado en unha zona de influencia o que dá lugar, entre outras cuestións, o achado de miles de pezas que a lei obriga a depositar no Museo Provincial. Dende esta institución deixouse de acoller os materiais por falla de espacio e pasaron a levarse ao Museo do Castro de Viladonga, o que lle acontece exactamente o mesmo, e por iso hai un almacén alugado en Lugo. A maiores desto, hai que ter en conta que os achados arqueolóxicos en ningún momento son estáticos e van a máis, porque cada vez que se produce algún achádego, algunha excavación, pois hai que depositalos porque se fan novos descubrimentos e prodúcese un aumento constante de materiais que hai que non só guardar, sino que recibir, catalogar, restaurar, estudiar e, na medida do posible, tamén divulgar. A restauración deste antigo cuartel de San Fernando e a súa conversión en museo están sumidos nun parón de 23 anos debido precisamente a que a Xunta de Galicia non asumiu a súa parte nesa pauta colaborativa establecida entre administracións e o compromiso entre Concello de Lugo e Xunta de Galicia consistía exactamente en que se fixera a adquisición por parte do Concello, parte que cumpliu adquirindo o Ministerio de Defensa por 2,4 millóns de euros para posteriormente cederllo á Xunta. Como dixen, o Concello de Lugo seguiu a folla de ruta establecida e no ano 2008 cedeu o edificio á Xunta para que se iniciasen as xestións pertinentes para convertelo no prometido museo. O nivel de compromiso da Xunta, dado que aínda non asinou a escritura de recepción, evita, ou cando menos está dificultando e pospoñendo a creación do museo. A esta manobra interesada e partidista por parte do Goberno de Feijóo súmaselle a responsabilidade patrimonial de conservación, que hai que tamén ter en conta.
Seguramente lembrarán vostedes como o pasado venres 14 de setembro se reuniu nesta casa un foro cidadán no que participamos políticos, historiadores, museólogos, sociedade civil, representantes, como digo, políticos e tamén institucionais, e o foro coincidía na imperiosa necesidade de sacar o antigo cuartel de San Fernando do parón injustificado no que se atopa inmerso desde hai 23 anos, precisamente para protexelo, en primeiro lugar, e convertilo en Museo Arqueolóxico Galaico-Romano en segundo lugar. Por ese motivo, e froito deste foro cidadán que lle daba continuidade a unha iniciativa que tivo lugar xa fai un ano, feita a través de asociacións culturais, como foron Lugo Patrimonio, a Asociación de Antigos Alumnos da Escola de Arte Ramón Falcón, ou o Grupo Fotocinematográfico Fonmiñao, Orfeón Lucense, a Asociación de Amigos de Castro de Viladonga e o Clube Cultural Valle Inclán, xunto con Abre a Muralla, presentaban xa unha iniciativa a Deputación e o Concello para que o cuartel de San Fernando conservase como Museo Arqueolóxico Galaico-Romano. Polo tanto, a sociedade, os seus movementos asociativos e tamén as entidades e representantes que ali nos atopábamos coincidíamos plenamente. Froito desa xuntanza e recollendo as súas conclusións, as que foron ali elaboradas, traemos ao pleno esta moción, da que agardamos o compromiso de todos os grupos precisamente para desenvolver este proxecto de futuro non só para a cidade de Lugo, senón para a provincia. E por iso, lles propoñemos como acordos que o edificio do antigo cuartel de San Fernando se destine a Museo Arqueolóxico Galaico-Romano, por considerar precisamente que reúne todas as condicións axeitadas para este fin e que é unha infraestructura imprescindible nunha cidade e provincia onde a arqueoloxía é moi dinámica. Tamén, outro punto de acordo que tanto o Concello de Lugo como Deputación colaboremos coa Xunta de Galicia e lle solicitemos a esta Administración autonómica que asuma o compromiso que ten adquirido dende hai anos para facerse cargo do edificio e para que encargue xa os diferentes proxectos de rehabilitación, excavación e o proxecto museográfico para desenvolver as fases debidamente orzamentadas, así como a creación formal e como corresponde do museo. E por último punto de acordo, traemos que o museo sexa un servizo cultural á sociedade e que sexa proxectado como un centro multicultural, non só como unha sala expositiva, no que se poidan desenvolver múltiples actividades ao longo de todo o ano, e no que se integren, por suposto, os achados arqueolóxicos da excavación e tamén aqueles outros que se podan incorporar e se convirta así en Museo Arqueolóxico Galaico-Romano. Por esta primeira intervención, nada máis. 6 minutos o Partido Popular. Sí, bos días. Nada, reiterar, tal e como manifestou a nosa portavoz a comenzo deste pleno por esa cuestión de forma, anunciar o noso voto desfavorable e a nosa renuncia ao debate, en aras tamén a ter a oportunidade dun novo debate no pleno extraordinario que acabamos de solicitar e así poder manifestar a nosa verdadeira intención, o noso verdadeiro posicionamento para con este tema e o resto dos puntos do orde do día. Nada máis, moitas gracias. 6 minutos o deputado non escrito. Reiterar a argumentación exposta anteriormente. Nada máis, moitas gracias. 6 minutos o BNG. Bueno, antes de nada, moi bons días a todos e a todas, decir que isto que está pasando hoxe aquí escenifica moi ben, non? O esperpento que está a converterse este pleno día tras día, o que está a converter esta legislatura nesta institución, é que realmente non sei hasta cando os nosos veciños e veciñas ou o conxunto da cidadanía terá paciencia para aturar este tipo de comportamentos. Eu entendo perfectamente o cabreo que poidan ter, neste caso, o Grupo Popular, por converterlles unha moción en rogo. Eu tamén o tería, exactamente igual, pero que hai que ser un poquinho coherentes e consecuentes e actuar de xeito igual en todos os lados, porque iso mesmo fanmo a min de xeito repetido no meu concello un diputado que está sentado enfrente de min, pero é que máis argumentado xurídicamente polo secretario, que foi o secretario que puxo a señora Elena Candia cando foi
é presidente da Diputación. Eu non comparto esa filosofía, igual que non comparto a filosofía que expuxo o señor Castiñeira, pero é exactamente a mesma. O mesmo que argumentou o señor Castiñeira é o mesmo que argumentou o secretario do Concello de Outeiro para que certas mocións que non sentaba moi ben debatilas ou era incómodo debatilas foran tratadas como rogo para evitar o debate. Eu pareceme mal nun sitio e no outro. E non se debe facer nin nun sitio nin no outro. Pero o que non podemos é andar cambiando de postura en función do sitio onde esteamos. Un grupo político ou unha persoa que actúa en función dos seus intereses segundo onde estea é unha persoa que políticamente creo que a fiabilidade é bastante escasa e non me parece ben. Insisto, coincidindo en que unha moción, o debate non fai daño a ninguén, é unha moción, en todo caso, se non é competencia do Pleno, sería declarativa de intencións e non pasaba nada por falalo e votalo, pero hai que actuar igual en todos os lados. E, dende logo, o que sí é certo é que o señor López Casanova non ten ninguna culpa deso e vaise retrasar, cando menos, no mellor dos casos, a entrega do premio que lle corresponde. A xente do Club Kayak de Foz non ten ninguna culpa deso e vaise retrasar todo o que lles correspondía do que se aprobara aquí e é un longo etcétera. Non, a parte da propia imaxe que estamos dando de absoluta incoherencia, eu hasta diría casi que incompetencia por este tipo de cousas. E dito eso, e indo á moción que nos corresponde, porque en todo caso vimos aquí para posicionarnos, dende o BNG estamos entusiastamente a favor. De feito, fai uns meses, dende a propia organización, fixemos unha pequena campaña para chamar a atención do estado en que estaba o propio edificio, un edificio emblemático e que aparte ten un sentimento moi profundo para moitas persoas da provincia, que estaba totalmente abandonado e que tiña un potencial impresionante, podría ter un potencial impresionante. De feito, reclamamos naquele momento que as administracións se puxeran de acordo, neste caso as dúas directamente implicadas, e a Diputación que axudara no que puidera, ainda que só fora, para intentar axilizar as cousas e buscarlle unha salida a ese edificio. Estamos de acordo que seña esta a salida que se lle dá e incluso sabemos que multitude de asociacións do tecido cultural da cidade pulan por esa vía. En todo caso, pois, insistir, votar a favor e insistir en que dunha vez se senten as administracións a buscar unha salida o antes posible para poñer en marcha este proxecto. 3 minutos o voceiro do Partido Socialista. Pois moi brevemente, señor presidente, o certo é que lamento profundamente a actitude do Partido Popular e tamén esa falla de coherencia que facía alusión o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, porque o mesmo que vostedes veñen a exixir aquí deberían o ter en conta cos seus compañeiros alcaldes nalgúns concellos que eluden o debate, mesmo case durante 10 anos, sin incorporar nas ordes do día do pertinente concello as propostas que leva algún grupo político, non todos, só algún, actuando con carácter totalmente sectario. Polo tanto, lamentar que teñan aquí unha palabra e unha imaxe e logo donde lles toca exercer non correspondan co que aquí predican. Pero no que compete ao Pleno da Deputación, de verdade que lamento profundamente que utilicen esta excusa para non pronunciarse máis alá do posicionamento do voto e utilicen esta argucia para retrasar ou mesmo querer facerse eco de determinadas iniciativas que vostedes hoxe evitan debater, porque poderían falar perfectamente dos asuntos e logo pronunciarse no sentido do voto, pero parece que non queren retratarse. Polo tanto, lamento profundamente a súa actitude porque me parece unha falla de respeto non político hacia os compañeiros que nos sentamos aquí enfrente, sino hacia a sociedade que precisa e demanda cuestións que hoxe eran de calado importante para toda a provincia e que van a quedar precisamente sen resolver neste pleno. Moitas grazas. 3 minutos o diputado non escrito. 3 minutos o Partido Popular. 3 minutos o BNG. 1 minuto para rematar, se quere. Non fai falla. Moitas gracias, presidente. Pues pasamos á votación. Votos a favor da moción. Abstencións. Votos en contra. Queda rechazada a emenda.
Sexto punto. Moción do Grupo Popular para a creación dunha comisión de seguimento e control dos acordos aprobados polo Pleno. Propoñemos a súa retirada da orde do día. Pasamos ao sétimo punto. Sétimo punto, moción do Grupo Provincial do BNG para que se incluyan nos orzamentos do ano 2017 as cantidades necesarias para proceder á mellora do trazado e firme da estrada provincial de Navia de Suarna a Fonsagrada. 6 minutos o voceiro do BNG. Bueno, agora empezo a ver un poquinho máis en todo caso, a estrategia que está a seguir o Partido Popular no día de hoxe, pero, bueno, penso que non vai a salir ben, pero, en fin. En todo caso, pois, esta moción, eu creo que é unha moción de bastante sentido común, que en condicións normais debera ser aprobada por unanimidade, pero, bueno, veremos a ver o que pasa. É algo perfectamente constatado e que ninguén pon en dúbida os gravísimos problemas que están a pasar as vilas ou os concellos de todo o que é o rural galego e, sobre todo, os que están na propia montaña de Lugo. Non? Aquí estamos falando de unha estrada que une dous concellos donde, pois, por exemplo, o Concello de Navia perdeu nos últimos 25 anos o 48% da poboación e o Concello da Fonsagrada perdeu o 45%. Entre os dous, pois, un total de 4.300 habitantes menos en 25 anos. Esa é unha auténtica barbaridade elevado ao ámbito do Estado español, por exemplo, sería pois, se o Estado español perdera pois, 18 millóns de habitantes en 25 anos. Non? Sería unha auténtica salvajada, unha barbaridade e que levaría ao colapso non? de calquer sociedade. Máxime, cando neste caso, no caso dos Ancares, o caso da Montaña de Lugo, é unha comarca con un potencial económico, eu creo que moi importante, se tuvera o interese necesario por parte das administracións e se fixera o esforzo necesario para desenvolver todo ese tipo de potencial económico que ten, esa riqueza innata que pode ter. Ao mesmo tempo, tamén consideramos que todas as administracións, sin excepción, teñen a obriga, non? Eu diría que incluso a responsabilidade de facer políticas de discriminación positiva para intentar que este tipo de situacións non se produzan e actuar en consecuencia para intentar, primeiro, frenar o proceso e, a continuación, intentar recuperar o terreno perdido. Neste caso, estamos falando de infraestructuras de comunicación, que sabemos que é clave para o desenvolvemento de calquer comarca, e non só son importantes as estradas, neste caso, de saída de un lugar xeográfico concreto, senón que tamén son moi importantes o que son as comunicacións internas nese propio lugar, que é do que estamos a falar. Os concellos de Navia e de Fonsagrada son dous concellos íntimamente unidos, con relacións internas de todo tipo, pertenecen ao mismo partido xudicial e que teñen unha relación histórica que, desde logo, non se pode dubidar. A estrada que une esas dúas vilas é unha estrada propia, e dicía aquí o compañeiro antes que os ferrocarriles eran do século pasado. Isto sería unha estrada propia do século pasado, pero moi do principio do século XX. Non? É unha estrada completamente intransitable e creo que indigna non? Dos concellos que une. Hai tramos onde se suceden curvas de 180 grados ou tramos onde dous vehículos para poder cruzarse teñen que parar un deles e apartar para deixarlle paso o seguinte. En definitiva, que é fundamental un arreglo desa estrada que permitiría non só a unión máis íntima deses dous concellos, senón que incluso provocaría ou permitiría que houbera un corredor medianamente digno para baixar desde a propia Fonsagrada hasta unir ca Nacional 6 en Becerreá, cuestión que se redundaría de forma moi positiva no conxunto da comarca dos Ancares. Pouco máis que dicir, nós podemos entender, inda que a moción contempla que se artellen as
cantidades necesarias, que se poñen as cantidades necesarias nos orzamentos para o proxecto e a execución no ano 2017, lóxicamente enténdese que é complicado, por non dicir, non sei se imposible a palabra, pero cando é moi difícil que eso se faga nun único período, pero en todo caso que non se intente retrasar o proceso e na maior brevedade posible, empezando xa reservando as cantidades necesarias no ano 2017, se empecen cos proxectos e cas obras que se poida xa executar nese mesmo ano. Creo que había unha emenda, senón, sí, unha emenda que presentou o Partido Socialista, o cal non nos parece mal, é dicir, todo o que seña que garantice que se vai empezar a facer o traballo, parece-nos ben, ademais, que se faga por os dous extremos, tal como estaba proxectado xa hai bastantes anos, tanto por o lado da Fonsagrada como por o lado de Navia, e insisto que sí, me parece importante que non se dilate no tempo, é dicir, que se empece co traballo e que, cando menos, os veciños vexan que hai un interese real, neste caso, por parte da Diputación, que é a propietaria ou a responsable da estrada, en solucionar o problema. Nada máis é esperar eso que se aproba a moción, e, en todo caso, que dunha maneira ou doutra se incluya no proxecto de orzamentos que veña a aprobación deste pleno cando se... 10 minutos, vocero do PSOE. Gracias, señor presidente. De que, efectivamente, esa carretera que une Navia e Fonsagrada, que pertencen ao mesmo término municipal, que é unha carretera que neste momento non goza das mínimas garantías para circular por ela, é unha carretera que ten unha longitud de 30 km e que ten un ancho medio ahora mismo de plataforma de 4,20. Iso, a orografía complicada que ten aquela zona, danos unha imagen do que pode ser circular por unha vía, sobre todo cando a densidade de tráfico aumenta, porque, lógicamente, os ciudadanos que viven ali, que xa son poucos, pois conocen aquilo como a palma da mão, e, afortunadamente, tamén pola pouca velocidade que se desarrolla nesa vía, pois non temos que lamentar moitos siniestros, non? Pero, bueno, aí hai un proxecto que data xa da época de don Francisco Cacharro como presidente da Diputación, que pretendía empezar a traballar pola parte de Navia e pola parte de Fonsagrada cunha plataforma de 8 metros máis cuneta e que, lógicamente, era unha carretera dunha envergadura que neste momento consideramos que non é adecuada ás necesidades tamén que ten a comarca, non? É unha carretera que é sobredimensionada, é unha carretera que a súa plataforma pode ser menor, nos consideramos que é suficiente con 6 metros máis cuneta, o co cual se reduce, por un lado, o coste de construción e, por outro lado, tamén o impacto ambiental que, lógicamente, nunha zona de ladeiras pronunciadas como esa, pois sería un impacto medioambiental importante. Quero dicir que co planteamiento que nosotros, co BNG facía, nosotros víamos inviable, porque xa estamos traballando nese proxecto, víamos inviable que isto se pudese facer nunha sola anualidade. Hai que ter en cuenta que esta carretera, con esta reducción que lle estamos facendo, rondará os 9 millóns de euros, senón pasaría dos 13 millóns de euros índose a dimensión do proxecto anterior. E, bueno, consideramos que para aquela comarca e pola densidade de tráfico que temos nela, é unha plataforma o suficientemente amplia que a millora de trazado, sin lugar a dúdas, vai ser unha carretera pola que se vai poder circular en moi boas condicións, e que, sin lugar a dúdas, esa bella demanda que ten o Concello da Fonsagrada e o Concello de Navia, que xa reiteradamente foi aos plenos dos dous concellos, que se aprobou por unanimidade no Concello de Fonsagrada, no que eu presido, creo recordar que en 2 ocasións, por todos os grupos ali presentes, pois a min gustaríame que esta institución tamén tomara esa mesma determinación e o voto fora unánime para que esta carretera pudese ser unha realidade cos plazos adecuados. Nos entendemos que, lógicamente, esos 9 millóns de euros non se poden acometer nunha anualidade, e nos por eso presentamos
unha emenda de engádega que ven a dicir no punto resolutivo, ven a dicir que se continúe coa elaboración do proxecto de arranxo da Estrada Lugo P 1901 e que se reserven nos vindeiros orzamentos coa primeira partida no ano 2017 as cantidades económicas necesarias para a execución integral da vía provincial que une Fonsagrada e Navia de Suarna, de maneira que se vai executando a mesma cantidade de trazado en cada un dos extremos da vía provincial. Sin lugar a dudas, esta carretera que xa naquel plan que houbera de intercambio entre a Diputación de Lugo e a Xunta de Galicia, pola súa importancia medioambiental e paisajística, consideraba que esta vía tamén debía pertenecer á Xunta de Galicia, dado que tamén une dúas carreteras que son da propia Xunta de Galicia. Ese plan de intercambio de carreteras quedou aí no olvido. Non sei se algún día se volverá a retomar, pero en todo caso non podemos esperar a que eso suceda e que pasen os anos e que xa non habite naida na nosa terra para poder ter unha solución a esta zona que neste caso en vías de comunicación está totalmente marginada. Así que nesta primeira intervención eu desear que esta moción que sale por unanimidade con esta engádega que nosotros presentamos e, por supuesto, nosotros seguiremos traballando para que ese proxecto sea un proxecto que permita atender as outras carreteras da vía provincial, de maneira que, a parte da conservación, teñamos tamén a construción desta vía que é tan demandada e tan necesaria para a Fonsagrada. Moitas gracias. 6 minutos o diputado non escrito. 6 minutos o Partido Popular. Igual que nos puntos anteriores. 3 minutos o voceiro do BNG. Nada, en todo caso, reiterar que eu creo que isto é unha débeda pendente que ten a Diputación cos concellos, neste caso de Navia e de Fonsagrada, e insisto, porque trascende, eu creo que é unha obra que trascende estes dous concellos, non? Eu diría de toda o que é a montaña lucense e de toda o que é a comarca dos Ancares, non? Trascende unha débeda pendente con eles, e eu penso que polo que vexo isto se vai ir para diante. En todo caso, neste caso, rogarlle, ainda que é un término hoxe, non sei se moito para usar, o diputado delegado de Vías e Obras que non seña o aceptar esta emenda nin nada deso, que non seña unha maniobra para dilatar o cousa no tempo, senón que tome con ganas. Eu estou seguro que o vai facer, porque aparte como alcalde da Fonsagrada que supoño que terá interés, e os seus veciños así o pedirán, de que isto se faga o antes posible e o mellor posible, non? En todo caso, que se faga con a celeridade que se poida, reservando os recursos necesarios e nada máis, non? Que creo que nos ten que alegrar que isto vaya para diante. Seguro que os primeiros que se van a alegrar son os propios veciños de Navia e da Fonsagrada, que van a disfrutar por fin de unha carretera propia do século XXI que une eses dous concellos. Nada máis e grazas. 3 minutos o voceiro do Partido Socialista. Bueno, pois nada máis que añadir, visto que o debate non se produce, visto que seguimos na línea da trayectoria deste pleno, decir que isto está en contra precisamente do sentimiento da xente que votou o Partido Popular na Fonsagrada, que votou o Partido Popular en Navia, e de outros concellos limítrofes que, lógicamente, se poderían beneficiar desta vía. Lógicamente, non seguiremos traballando como traballamos hasta ahora para que as vías provinciales sean cada vez millores e, por suposto, nesta en concreto, porque esa bella demanda desde fai moitos anos e a necesidade está aí que todo o mundo pode verla. Moitas gracias. Un minuto para rematar. Hai unha emenda do Partido Socialista, acéptana? A emenda, acéptana? Pois pasamos á votación. Votos a favor da moción? Abstencións? Votos en contra? Queda rechazada a emenda. Octavo punto. Moción do Grupo Provincial do BNG
para eliminar a precariedade laboral nos parques comarcais de bombeiros da provincia de Lugo, así como conseguir equiparación salarial con outros parques existentes en Galicia. 6 minutos o voceiro do BNG. Bueno, antes de nada, darlles a benvida aos compañeiros, non sei se hai unha compañeira bombeiros que veñen ao pleno a este punto. Lástima que esta situación non se produza en moitas máis ocasións e con outros moitos colectivos que seguramente se ás veces houbera testigos da cidadanía vendo o que aquí facemos, pois non se farían cousas como o que está acontecendo hoxe aquí. Eu, sabedes, xa o teño dito máis veces, cando se trataron temas desta índole neste pleno, que para min é un auténtico prazer facer neste caso de portavoz do Grupo do BNG para defender este tipo de cuestións, máxime cando esta moción que se trae aquí é unha moción, inda que fora eu que a redactara, foi redactada en base á argumentación, en base ás peticións que no seu momento fixeron o conxunto de traballadores dos parques de bombeiros e considero, para min, insisto, que é un auténtico placer ser simplemente a correa de transmisión das súas reivindicacións. Sigo insistindo que sempre é un placer traer este tipo de cousas, estas demandas do conxunto da clase traballadora a este pleno, pero neste caso ainda é máis, porque son tan evidentes e tan claras que o que non entendo é como non se ten feito, non se ten tomado medidas moito antes para intentar solventalo. A existencia da precariedade laboral eu creo que é algo que é evidente que ninguén pode negar neste momento. As distintas reformas laborales que houve nas últimas 2 ou 3 décadas foron propiciando que cada vez o número de traballadores e traballadoras que teñen contratos precarios, incluso contratos que non lles chegan para levar un ritmo de vida normal, entendendo por normal o da maioría da sociedade, pois cada vez hai un maior número deles. E máis, neste momento, xa se pode falar en termos de cifras importantes, dun número de traballadores e traballadoras que o seu traballo, a súa nómina, non lle dá nin tan sequera para vivir, o que se chaman xa os traballadores pobres. É unha situación que sempre é grave, incluso, en términos aqueles que non teñan eses conceptos morais, podes entender que haxa empresarios que se aproveiten deso para poder ganar máis cartos e poder engrosar a súa conta corriente. É dicir, se a súa moralidade o permite e a lei o permite, como é o caso, pois podes entender. Non é tan entendible que iso mesmo o faga unha administración pública, que o temas a legislación laboral para precarizar man de obra, para ter contratos precarios, non só na propia administración, senón, como é o caso, en empresas que traballan, que fan servicios públicos, que traballan para a administración e que se financian exclusivamente con fondos públicos, que esa é a clave do asunto. Eu creo que obriga, cando menos, poñer encima da mesa o problema e poñer as ferramentas necesarias para corrixilo. Perdón un segundo. Neste caso, estamos a falar dos bombeiros que atenden o conxunto da Pedra de Lugo, a GAS, o propio Concello de Lugo, que están en 6 parques, creo lembrar, 3 na zona norte e 3 na zona sur, e nos cales hai 2 circunstancias que creo que deberamos, cando menos, reflexionar sobre a súa existencia. Por unha banda, está no que son os parques do norte, hai 3 traballadores no parque de Viveiro, 3 en Vilalba e 3 en Barreiros, que teñen un contrato a tempo parcial, concretamente un tercio de xornada, polo que perciben a cantidade de 390 euros. Bien, sin meternos na cantidad neste caso, na cantidad que cobran, a realidade é que teñen un contrato precario, un tercio de xornada, pero que encima, por riba, polas súas condicións laborais, polo seu tipo de traballo, é completamente imposible que o poidan compaxinar con calquer outro traballo retribuído.
teñen o seu sistema de turnos, teñen que ter unha disponibilidade que lles impide ter un traballo que poidan completar ese salario a fin de mes. Co cal están condenados, esa é a palabra correcta, condenados a ter que sobrevivir mes tras mes con ese salario de 390 euros, que a única esperanza de que haxa algunha baixa polo que seña na plantilla e a empresa pois poida ter a consideración de completarlles o salario a un deles, completar esa xornada, co cal levaría consigo que outra persoa entrara para ocupar ese sitio. Non? Se esa situación é grave, e a min me parece moito máis grave que fora precisamente a inclusión deses contratos que, insisto, non poden ter outra cualificación que a de precarios, a que determinara que se lle dera a esa empresa concreta a concesión, pois, polo que a información que os propios traballadores me transmiten, foi o que determinou que, neste caso, a empresa levara a concesión, que foi a inclusión deses 9 contratos en total precariedade. Eu pareceme que é un tema moi grave, que insisto, que hai que poñer as ferramentas encima da mesa necesarias para correxilos. E, por outra banda, está outra cousa que si lle afecta ao 100% dos bombeiros da provincia, que é o das diferencias salariales con outros parques de Galiza. Eu, que alguén me explique cal pode ser a xustificación para que un bombeiro que se xoga a vida apagando lumes, que dos que dependemos moitas veces, a nosa propia vida depende do seu traballo, se é un bombeiro que traballa na provincia de Lugo, se é un bombeiro que teñe que ir a apagar un lume pois a Foz, a Vilalba, a Chantada, a Monterroso, onde sexa, cobre ao mes, pois, 3.800 euros menos que cobraría un bombeiro que fai exactamente o mismo traballo de forma idéntica na provincia de Ourense. Que a ver me explique cal é esa razón, porque eu non a podo entender. É dicir, dúas persoas que fan exactamente o mismo traballo, que se nutren con cartos públicos exactamente igual, porque se traballa na provincia de Lugo, ten que estar castigado a cobrar 3.800 euros menos que se fai na provincia de Ourense. Iso non ten xustificación. Eu creo que é hasta inmoral que unha administración permita que iso poida ocorrer. Se a comparación é cos bombeiros do Deza, entón son 200 euros máis. Incluso cobran 4.000 euros menos cos bombeiros do Deza. Nesta moción, o que se trata é de traer aquí a debate este tema, que o conxunto da sociedade aproveitar este pleno, aproveitar este foro para que o conxunto da sociedade, o conxunto da provincia saiba que os seus bombeiros están sendo castigados a cobrar casi 4.000 euros menos cos do resto de Galiza, concretamente cos da provincia de Ourense, que o saiba, e desde logo que desde a propia Diputación se inste ao Consorcio de Bombeiros que as ferramentas que sexan necesarias a que se corrixan esas deficiencias. E non vale que se diga que hai unha concesión, que hai un contrato que non se pode facer. É unha cuestión de vontade política. E cando hai vontade política de corrixir unha situación, a situación corríxese. Se fora unha situación que lle afectara á clase política, a situación corrixeríase. Se fora unha situación que lle afectara a certas empresas con moito poder, a situación corrixeríase. Pois esta é unha situación que lle afecta aos traballadores, neste caso da provincia de Lugo, a traballadores que fan unha labor moi importante para a cidadanía e, por tanto, se hai a vontade política de facelo, corrixirase. Tamén anunciar que, se eles siguen na mesma intención, eu, de logo, farei o que eles me digan en todo momento, e, independentemente do que aquí se vote, pois esta mesma proposta, pois, dende o BNG, farémola chegar ao propio Consorcio de Bombeiros para a próxima reunión que se faga. E xa, por último, como fora xa non vai na propia moción, pero creo que é un sitio para dicirlo, porque aquí está o propio presidente do Consorcio, constame que teñen pedido aos representantes dos traballadores entrevistas pois ca dirección do Consorcio de Bombeiros, entrevistas que non foron atendidas, pero é que máis, eu son un representante do BNG no Consorcio, fai un ano aproximadamente que houve a primeira reunión que se falou que había unha entrevista pedida, daquela quedou sen recibilos, pero eles dinme que esa recepción ainda non se produciu. En todo caso, instar a que, por favor, que falen cos da propia dirección do Consorcio, que falen cos traballadores, porque mal se pode solucionar un problema se non hai unha interlocución cos propios interesados, que neste caso son os representantes democráticamente elixidos polos propios traballadores. 6 minutos, vocero do Partido Popular. Renunciamos ao debate e mantemos o sentido anunciado ao inicio desta sesión. 6 minutos o vocero... 6 minutos o vocero do Partido Socialista. Moi bons días, gracias, presidente, gracias e, sobre todo, bons días ás
aos que nos acompañades agora neste turno que convén o tema que se está a tratar, non? A todos os bombeiros que estades hoxe aquí ou que, hoxe, evidentemente, non poden estar porque estarán nos seus postos de traballo por algunha outra necesidade inaplazable que terían, non? O explicaba ben o voceiro do BNG. Vou tratar de ser breve, non porque as circunstancias non mereza pararse nel, porque si o merece, pero si quixera puntualizar 2 ou 3 circunstancias ao respecto desta moción, non? A primeira circunstancia é que, efectivamente, os traballadores que están afectados por este contrato calificado de precario a tempo parcial, son 9, efectivamente. Dicir que ese son unha circunstancia sobrevida, que tamén é sabido, polo pliego polo cual se axudicou a externalización, o servicio de xestión indirecta dos parques de bombeiros, nos cuales, nun dos seus melloras, dos seus puntos de mellora, dos seus pliegos que presentou, figuraba poñer a disposición, como non, do consorcio para fines de semana a 3 traballadores, neste caso, a tempo parcial, e creo que eran, naquel momento, ocupaban 600 horas, creo recordar. Ben, en todo caso, esas melloras, ese apartado que esa empresa presentou, foi calificado, evidentemente, neses pliegos, a hora de axudicar, e atopámonos 5 anos despois nunha situación que probablemente, e así, aparte de que aquí se estamos tratando, o lugar, evidentemente, propicio para tratalo sería no pleno do Consorcio de Bombeiros, nos cuales estamos representados as administracións, a Xunta e a Diputación Provincial, ademais dos concellos onde estes parques están asentados, e outras representacións institucionais. Dicir que, claro, que sí, que é certo que ninguén vai a defender con máis ahínco, con máis decisión, igual traballo, igual salario que o Partido Socialista, evidentemente, e, como non, a equiparación salarial por isto mesmo que dicimos igual traballo, igual salario. Si ben é probablemente dicir tamén, deixar constancia que sí que existe un grupo de traballo a nivel dos secretarios dos distintos parques dos consorcios dos distintos consorcios que agrupan os parques de bombeiros para, evidentemente, estudiar e mirar este proceso de equiparación salarial. Está en marcha xa ese proceso. Pero, claro, atopámonos no momento en que esta moción, evidentemente, insta ao consorcio, e é a forma correcta, como digo, o consorcio é quen ten que avaliar e estudiar os pasos que hai que dar. Probablemente, e o primeiro paso que hai que dar é dicir o porqué. Non o porqué eu quero cobrar máis, porque eu estou de acordo en que todo o mundo teña, e todos estamos de acordo, en mellores condiciones salariales e mellores condiciones de traballo. Pero cal é a razón pola cual pasamos das 600 horas, por decirlo así, a máis de 16.000 horas a hora de que estes compañeiros señan contratados a tempo total, a tempo completo. Temos que ter unha xustificación que nos diga cales son as razóns para que o consorcio valore esta situación sobrevidas que circunstancias cambiaron desde a adxudicación deste contrato ao día de hoxe para pedir isto. Evidentemente, sin esta circunstancia, eu entendo que non se pode dar a xustificación para que as 9 persoas que están neste proceso e que piden moi dignamente e, sobre todo, reivindicativamente a equiparación ao contrato a tempo completo, pois poda facerse. Polo tanto, eu, dende o Grupo Socialista, apoiamos a solicitude, apoiamos a moción do Grupo Nacionalista, pero sí pediría que nesta resolución, que un dos puntos, pois diga, evidentemente, previo que o consorcio, no momento que trate esta situación, faiga un estudio para avaliar as condicións que levan a tomar esta decisión, porque senón, evidentemente, entendo que xurídicamente, legalmente, non o sei, sería de moi difícil xustificación que isto poidera acontecer. Polo tanto, resumindo, igual traballo, igual salario, sí, equiparación salarial entre os distintos
compañeiros, distintos traballadores que sodes nos distintos parques de bombeiros, sí. Ampliación do contrato de a tempo parcial a tempo completo tamén, pero, evidentemente, cando esteña suficientemente xustificado o porqué dese cambio. Creo que é o lóxico, creo que é normal, e a partir de aí, o consorcio, unha vez que seña elevado ao Consorcio Provincial de Bombeiros, o consorcio deberá facer os seus estudios para, evidentemente, xustificar este cambio de contratación laboral para as 9 persoas que están implicadas nestes momentos. Nada máis. 3 minutos o BNG. Nada, está casi todo dito. Bueno, agradezo as palabras do señor Vidal. En todo caso, si é certo que se estudie todo o que haxa que estudiar, que se fan as comisións de seguimento e de non sei que máis, todas que se queiran, pero que se faga. A mí non me importa que se estudie. Mentre que se solucione o problema, que se faga como queira, é igual. E que o propoña quen queira tamén é igual. O caso é que a situación se arregle, que é o obxectivo e é do que se trata. Quedáronme, aproveitando a conxuntura, así dúas cuestións. En todo caso, alguén non o sabe, en todo caso, incluso para a información dos medios de comunicación, que quede claro que no caso de Lugo, se a información non é incorrecta, os gastos do que é o Consorcio de Bombeiros corre a cargo a medias, ou 50%, por parte da Diputación e por parte da Xunta de Galiza, cousa que, curiosamente, non ocorre en Ourense, onde a Xunta pon o 62,5%. A Xunta pon o 62,5%, pon maior porcentaxe que no caso de Lugo. E, curiosamente, tampouco puxo problemas a Xunta, no caso de Ourense, en incrementar os salarios dos seus traballadores sin ningún tipo de problema. Espero que, cando seña o caso de Lugo, actúe ca mesma coherencia. E tamén, eu creo que hai que dicilo, porque este é o lugar axeitado, esta solicitude de solucionar estes problemas non impide para nada seguir co debate e seguir vendo cal é a fórmula para chegar a unha xestión directa destes parques por parte da propia Administración, sempre cando, lóxicamente, salvaguardando todos os dereitos adquiridos de cada un dos traballadores ou traballadoras destes parques de bombeiros. Unha cousa, neste caso, non ten que ver ca outra. Aquí estamos falando de un proceso intermedio, mentres que non ocorra o da xestión directa, pois que se solventen, tanto os contratos precarios como o que é a diferencia salarial con outros parques do país. Incluso ideal sería que se hai algún parque máis que non o sei, onde o salario seña similar ao de Lugo, pois que tamén se corrixa, pero, bueno, en todo caso é cuestión, supoño que os propios traballadores estarán nesa liña de levar a onde corresponda as demandas que sexan necesarias. Pois nada, insistir en que seguiremos, levaremos o debate tamén ao seo do Consorcio de Bombeiros, en todo caso, antes ou despois habrá que posicionarse. Non é disculpa o que pasou hoxe aquí para votar en contra, digo, o Grupo Popular, polo que teño entendido, tiña pensado, de todas formas, xa votar en contra da moción. En todo caso, a realidade é que van votar en contra, que xa é o que quede, o que terán que explicar onde corresponda, e, sobre todo, os seus representantes se repiten o sentido do voto no propio Consorcio de Bombeiros. 3 minutos o vocero do Partido Popular. 3 minutos o diputado non escrito. 3 minutos o vocero do PSOE. Para confirmar nada máis, efectivamente, palabras do vocero do BNG, que efectivamente xa saben que hai un traballo que se está facendo en relación o estudio para a xestión directa dos parques, eso sí está en marcha e hai circunstancias bastante avanzadas. Despois, porque podía quedar un pouco así no aire, eu entendo que non entendi ben cando falaba o compañero do BNG, cando falaba de que non tiña reunións, non sei, desde logo desde o Grupo Socialista, cada vez que se solicitou unha reunión, se houve esa reunión por parte do colectivo de calquera, pero, bueno, neste caso do colectivo dos bombeiros da provincia, seguro. E, nada máis dicir que
traballaremos nesa xustificación, neses parámetros obxectivos, que teñen que ser obxectivos, que xustifiquen o cambio de igual traballo, igual salario, evidentemente, e a posibilidade de que os 9 traballadores que están a tempo parcial poderan ser considerados a tempo completo. Non é, eu entendo, desde o meu punto de vista, non son técnico ni especialista, que é unha tarea non doada. Pero, evidentemente, haberá que facer ese traballo, haberá que facelo desde o consorcio. O Pleno hoxe insta ao consorcio, si así o decide o Partido Popular, se non o decide, pois, en principio, esta moción morre aquí. Gracias a todos, moi bons días. Un minuto, Benega. Non, nada, que eu referíame á dirección do consorcio, a que non atendeu de momento as demandas de reunións cos representantes dos traballadores. E constame, ademais, que en canto aos grupos políticos se reuniron cos 3 grupos. Eso sí, que por lo menos polo que me comunicaron, non? Tanto co Partido Popular como o Partido Socialista como con nós mesmos. E xa remato, porque como foi así un debate un pouco extraño, esquecíaseme que, en todo caso, dentro do propio grupo do BNG, son testigos os traballadores que falaron con nós, además dos 3 sindicatos con representación, que sempre dixemos o mesmo, tanto antes das eleccións como despois das eleccións. Dixemos exactamente o mesmo, sin cambiar ni un ápice ni unha palabra. Incluso hasta me parece moi ben que veña a este pleno, o pleno seguinte, despois de celebrarse as eleccións, para que ninguén poida dicir ou acusar que se fai electoralismo, non. Vai tardar 2 anos en haber eleccións, 2 anos e pico, se todo vai con normalidade polo que se ve. Este é o momento de tratalo para non acusar de demagoxia nin de nada parecido. Se tivera habido, o pleno antes das eleccións, posiblemente se pudera malinterpretar, non? E incluso as posicións si podían ser distintas, pero iban valer de pouco. Nós dixemos o mesmo antes que despois, e de feito ven agora, despois das eleccións, sin ningún tipo de problema. Ben, debatida a moción, pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda rechazada a proposta. Rogamos silencio, por favor. No. Por favor. Por favor, pido silencio. 9º punto. Moción do señor deputado non adscrito para a promoción por parte das administracións da Xunta e da Deputación, en colaboración cos concellos e asociacións, de cursos de socorrista durante os meses de inverno. Nada, señor presidente, igual que anteriormente, pedir que se deixen sobre a mesa. Nada máis as 2 mocións. Nada máis e moitas gracias. 10º punto. Entendo que o señor diputado pediu que quedaran sobre a mesa ou que a retiraba da orden ou que retiraba as mocións. As 2, non? 2, señor presidente. Décimo primeiro punto. Na parte de control e fiscalización, asunto número 11, conta... Perdón un momento. Perdón, diga. Lamento muchísimo a actitud do señor Martínez, pero eu quería dicirlle unha cousa, posiblemente usted non se deu conta. O señor Martínez, cada vez que chega aquí, pide un sitio. Ele non se atreve a dicirlo, pero ele quere que o pase polo lado do Partido Popular, que é onde se sinte cómodo. Nada máis, moitas gracias. Por alusión, señor presidente. Eu creo que... Vamos a ver. Eu creo que... Non entremos a este tema. Eu creo que a alusión máis clara a quererme colocar cando desde fai moito tempo o que quería estar era ali, el, porque foi a negociar co Partido Popular para estar daquel lado, pois ahora extrañame. Eu non teño inconveniente en colocarme ali, sin problema ningún, pero repito que a colocación física...
Por favor, no, a ver, vamos a ver, eu creo que está ben de broma e está ben. No, isto non é broma, señor presidente. E comentario. Estou moi serio. A ver, non. Señor presidente, isto é serio. Eu non o vexo tan serio. É serio o que pasou hoxe, de conculcación dos dereitos, é serio o que se lle permite a un diputado, mire, a que se lle permite a un diputado salirse do tema cando a outros non se nos deixa, é serio que se deixe as conformidade ou desconformidade non se debe deixar, e é triste que un señor me queira colocar. Por favor, lle pido... Cando a competencia é súa, colóquemos... Que non teña que volver a avisarlo. Non o señor Lino. Que non teña que volver a avisarlo. E a todos os diputados que se refiren un pouco ao tema do día, deixen eses comentarios pois que non me parecen correctos neste momento, vale? Asunto número 11. Conta da resolución da Presidencia pola que se aproba a composición das comisións informativas. Están enterados? Asunto número 12. Conta da resolución da Presidencia sobre a creación dun grupo de traballo para a elaboración dun dictamen referido á posible integración da Fundación TIC na Deputación Provincial de Lugo e da análise das condicións de traballo do persoal da dita fundación. Asunto número 13. Conta das resolucións da Presidencia adoptada durante os meses de setembro de 2016. 14. Comunicacións da Presidencia non hai. E 15. Rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Hai ese rogo do Partido Popular, que era esa moción convertida en rogo, non sei se queren debatila. Renunciamos tamén á moción de urxencia e irán a punto de orden do día. E hai preguntas... Todos os rogos, non? Te refieres a todos os rogos. E hai unha pregunta do diputado non escrito que se contestan por escrito. Se lle vale, sí. Bueno, pois se non hai máis temas, levantamos a sesión. Dixo que renunciaba a todo. Digo ou non? Perdón, había unha moción de urgencia do Partido Popular, non sei se tamén se renuncia a presentala, se se retira. A urgencia, unha moción de urgencia. Contestei cando me preguntou antes que íbamos a metelo na orden do día. Perdón, non oira.